Moi contento de poder acabar por segundo ano consecutivo e, bueno, a verdade, en moto xa era o único piloto galego participante e, bueno, tiñan os compañeros que iban en coche, dous pilotos en side by side e ambos, por diversos problemas, non puderon acabar, pero, bueno, unha mágoa, pero, bueno. E nada, da miña participación, pois eso, contento de acabar outro ano, de estar físicamente ben, non ter ninguna caída, nin nada salientable, e, bueno, eso, sobre todo satisfeito. Do ano pasado pois ao final, claro, a experiencia é moi importante, este ano, pois, como que a carreira puden preparala xa de outra maneira e, bueno, pois ao final esa experiencia sí que che dá un punto para afrontar as etapas, non? Pero o Dakar deste ano non ten nada que ver co Dakar do ano pasado, foi moito máis duro, houve moita máis navegación, entón, bueno, eso, cada día é distinto, o Dakar do ano pasado a este non ten nada que ver, e me imagino que o do seguinte ano pois será totalmente distinto. O Dakar hai unha única clasificación, pero está claro que dentro desa clasificación pois hai dous Dakares distintos, non? Os profesionais, que son os que van a gañar a carreira de verdade, e a verdade é que no Dakar hai unha cantidad de pilotos profesionais ou tops que son ao redor dunhos 30, que son casi os que poden chegar a ganar etapas e o Dakar, e pois estamos o resto de pilotos que, bueno, pois somos xa amatéis, que o noso obxectivo pois é acabar esta carreira máis dura do mundo e dentro deso pois intentar lograr a mellor clasificación posible, non? Dícese que é a carreira máis dura do mundo. Eu creo que realmente que sí que o é, porque é unha proba que, aparte de que na mesma carreira pois hai coches, motos, camións, todas as disciplinas do mundo do motor, e, bueno, sí que por kilómetros, por horas, por recorrido, por dificultade, pois sí que eu creo que sí que é a proba máis dura e así a venden, pero é que realmente sí que o é. A moto é a disciplina máis dura, porque ao final somos nós sós, tes que navegar, tes que pilotar, non tes un chasis que te protexa como son os coches, os camións ou calquer outro vehículo, e, bueno, a dureza é moito máis grande porque físicamente exixe moito máis. Teñen tantos kilómetros e tantas horas que durante a mesma etapa pois pasamos por moitos tipos de terreo. Non facemos todo o mesmo día os 500 kilómetros que sexan todo dunas, nin todo o deserto máis liso, nin todo pedras, pero ao final este ano sí que houve moitos sectores de moita pedra que na moto, como ben decía, pois son donde máis se sufre, non? Pero as dunas tamén teñen a súa perigosidade e a súa exixencia. Despois houve moitos momentos de moita navegación que se viu xa que incluso os pilotos pros de motos ou coches tiveron moitos problemas e se perdían, pois evidentemente os amateurs, como é o meu caso, pois tamén. Entón, durante unha etapa, pois hai moitísimo tipo de momentos, desde máis que podes chegar a disfrutar, porque eu, por exemplo, nas dunas é o que máis me gusta, e sí que son momentos que me gustan, pero ao mesmo momento sí que son momentos de tensión, cando se coinciden con adiantamentos de coches ou de camións. De pequeno, entre comillas, pois competín a nivel tamén amateur pois en enduro, en algunhas carreiras de motocross, fixen probas do Campeonato de España, algunhas probas tamén internacionais, pero, bueno, sempre con o obxectivo, pois eso, de acabar carreiras, de facer así probas especiais, como uns 6 días que fixen, que é un campeonato internacional por países. E, pois, bueno, pois por motivos laborais e un pouco tamén por falta de motivación, como pasan en moitos deportes, pois deixeino así un pouco de lado, non? Porque, bueno, ao final, pois, en lesións tamén, pero, bueno, sempre tiven aí un pouco, me quedara o tema do Dakar, non? Que nunca pensei que podera chegar a participar, pero, bueno, sempre estuvera aí un pouco como escondido, non? E, bueno, pois, por casualidade da vida, pois baixei a entrenar, a adestrar en Marrocos, e eso fixo que unha cousa fora pedindo a outra, e ao final, pois, vime no Dakar casi sin querelo. Este ano fixen moito máis físico que o ano pasado, menos moto, fixen algúns adestramentos en Monegros, en Zaragoza, que, bueno, é desértico, e despois fixen un viaxe express, que eu creo que sí que tamén foi un punto moi importante para este Dakar. En novembro, a principios, pois fun a Marrocos.
parte psicolóxica é moi fundamental, porque eu vivino, máis o ano pasado que este ano, vin físicamente xente moi boa virse abaixo, en cambio física xente que de aspecto físico non parecía como moi fuerte, pois, pero psicolóxicamente sí que o era, non? Entonces, ao final, é unha mezcla de carreira que exixe psicoloxía con fortaleza física. Eu intento, pois eso, marcarme obxectivos dentro de cada etapa, máis curtos, pois non, vamos chegar ao kilómetro 100 que hai un refueling, non? Entonces, pequenos obxectivos e non pensar, teño 500 kilómetros, vaiseme facer de noite, non? Entonces, bueno, vou facendo a miña maneira e de momento vaime saindo bastante ben. Bueno, o risco é constante, hai momentos de que dices, buf, como me caiga ahora mismo, pois o golpe vai ser grande, entonces, bueno, a verdade é que sí que é momento de decir que fago eu aquí, que necesidade teño, pero, bueno, ao final estamos porque queremos, non? Depois, un momento de medo, pois, bueno, este ano tuve un par de adiantamentos de algún coche, de algún camión bastante conflictivo, e, bueno, esos momentos sí que leva susto, porque neste caso non me habían avisado, nos levamos un sistema que o coche ou o camión tenos que dar unha señal sonora que nos avisa, entón, cando me din conta xa tiña un camión a 1 metro co consiguiente susto, e, bueno, pois ter unha caída, que me cruzara xusto no último momento e me podera atropelar. Entón, bueno, momentos sí que hai momentos, houve outra etapa que cheguei casi como ano pasado de noite, o momento da noite é un pouco terrorífico, porque despois facer 10 kilómetros de noite son matadores, entonces, bueno, houve momentos sí que de tensión e de certo medo. As relacións sociais sí que foron menos que o ano pasado, porque, bueno, unha porque a pandemia o exixía así, e despois que todo o mundo, pois, ao final ten respeto, estábamos xogándonos moito, e un contaxio, pois, tiraría o traste con todo. Hai moitos aspectos humanos, porque ao final hai moito compañerismo, sempre podes axudar a alguén, sempre eu tuve que axudar a un piloto que había caído, que estaba medio non inconsciente, pero sí que un pouco aturdido, tens que levantar a moto, preguntar se estaba ben, momentos que tuvemos todos de pérdida, pois ao final botarnos unha man, bueno, sí que é unha carreira que ao final ten moitos valores tamén, non? Para mí é moi importante que tamén toda unha comarca que además represento, non? Como pode ser desde Monforte a Ribeira Sacra, a provincia de Lugo, a Galicia en xeral, non? Pois que estén pendentes de min e que tal, e que se una xente que entre elas falen, pois para min é moi importante, e, bueno, eso enorgulléceme, é tamén unha parte moi importante de satisfacción, non só haber acabado, senón toda esta parte.